Queredes saber o que estamos a plantar en este talliño? Dille aí, Lolo. Lolo está a traballar, cando se traballa non se fala con ninguén. Millo de palomitas. Mira, girasoles así e así. En este cachiño pusemos navicol. Agora poñemos o millo e despois en ese cachiño vamos a poñer calabazas. Xusto onde vou a plantar as sementes de calabaza, poñolle paus, porque a calabaza, a pepita da calabaza pode pasar o proceso de compostaje e ao mellor cando botastes o compost hai sementes que son viables e depois van a nacerche calabazas e non sabes cales foron as que plantastes ti. Sabes que onde están os paus, aí é onde está a calabaza que ti queres que nasa e as outras que nasan así espontáneas, arráncalas. Cando queiras regalas, podes regar xusto onde está o pau. E desta maneira non tens que mollarlle as follas, porque o oidio vense favorecido polo calor, pola humedad, e nas follas non está ben que regemos así as calabazas a lo ligero por a parte de arriba. Entón, así vimos, e onde está a cana, regamos solo onde está a raíz da planta. Claro que é así, é ben, como dixe. Home, porque eu digo ben sempre. Sí. A veces falas ben. Ás veces solo. Ás veces solo. Cando tú queres. Cando non. Ai, Dios. Está ben todo. Casi caio ao regueiro.